O debate sobre a situación do ocio nocturno en Pontevedra volve estar de actualidade. O goberno local nega que exista calquera persecución contra os locais da zona vella, pero recoñece que moitos tiveron que pechar ben por non cumprir a normativa recollida no Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística, o PEPRICA, ben porque as obras que son necesarias non se poden axustar a esta ordenanza. Cando hai un accidente en algunha discoteca por todo o mundo mundial ou no Estado español, o problema sempre é que había cousas que non estaban ben, vale? Que o aforo se pasaba, que cometía ruidos, que o que fora. Por lo tanto, nós temos a obligación, e os técnicos municipales teñen a obligación de comprobar ese tipo de cuestións, ou hai denuncias dos vecinos. Se hai denuncias, temos que estudiar esas denuncias, temos que fazer as inspeccións, e se non se corrixen ou non se pode facer, pois se pechan os locales, pero eso é algo inevitable. O último en anunciar o seu peche foi o PAF Patrimonio despois de 30 anos de actividade. Antes que el pecharon as portas a Sala Karma, o PAF Cielo, o MoMA Music Hall ou o Dr. Livingstone, supongo. Así as cousas, o goberno local non ten sobre a mesa modificar o PEPRICA. A ver, hai uns anos nós, por unanimidade no Concello se decideu que había que reducir os locales de ocio porque había un exceso e había queixas e se estaba o centro histórico convertindo nun espacio de uso mayoritariamente nocturno, non? E, por tanto, decidimos parar ese tipo de licencias. E dentro do PEPRICA a idea que se ten é que a zona monumental sea unha zona viva, que viva xente nela, que non sea unha especie de museo para os turistas ou para un tipo de actividade restrictiva. Sí que son partidarios de modificar o PEPRICA os socialistas pontevedreses. Dende o PSOE aseguran que a norma precisa unha actualización que permita a apertura de novos locais e evite o peche dos existentes, así como o declive do ocio nocturno na cidade. Creemos que, ademais, no centro histórico, que é fundamentalmente onde se pode concentrar este problema, hai unha norma que é o PEPRICA que está absolutamente desfasada. E non se trata de facer un parque temático de ocio na zona vella, non se trata de facer un parque temático da hostelería na zona vella, pero creemos que eso é compatible con regular mellor, e máis, se incentivaría incluso regulando mellor a instalación de ocio e de hostelería no centro histórico de Pontevedra. Os socialistas propoñen que se estuden diferentes mecanismos, como a posibilidade de regular a instalación de locais mediante porcentaxes de uso por zonas ou rúas concretas.